Dende o ano 2008 eu sufrín un ataque constante, continuo, permanente, de pintadas, de pegatinas, de inxurias, que iban moito máis alá da miña práctica política. É un día donde, para min, personalmente, independientemente de meu papel como político e como responsable, se cumple algo que eu esperaba que se cumplira e que é a xustiza. E ten que facernos reflexionar no sentido en que temos que creer nun Estado de Dereito e non podemos permitir chantaxes nin extorsións para conseguir algún beneficio. Si tuvera que volver atrás, o teño claro que actuaría exactamente igual que actuei, porque mentres eu este en política e mentres me acompañe e me respalde unha formación política na que creo como é o Bloque Nacionalista Galego, nunca consentirei que ninguén faga que eu cometa algún acto ilegal ni algún acto irregular. Nunca consentirei por moitas pintadas, pasquines, pegatinas que poda poñer por toda a cidade. Quero agradecer, hoxe que non os teño comigo, pero quero agradecerlle hoxe moi sinceramente aos meus pais que non me puderon dar moitas cousas, nin moitos recursos económicos, nin moitas luxos, pero que sí que me enseñaron un bo día que hai que ser honrado hasta a morte.